O pleno de Chantada tamén tratou este luns a cuestión do comezo das obras para mudar o terreo de xogo do campo de fútbol do Sangoñedo. O alcalde Manuel Varela sinalou que esta semana comezarían os traballos que xa se adiaron varias semanas e que levarán aos equipos de fútbol locais a desplazarse esta fin de semana. Algunhas fontes apuntan ao inicio dos traballos entre o venres e o sábado. Foi unha pregunta do grupo municipal do PSDG a que levou esta cuestión ao pleno. Xa tiñan que estar medio rematadas, pero, bueno, a administración ás veces é así, unhas veces por unhas cousas, outras veces por outras. Nos é que chegábamos aquí a mañán e todos os días dixo, oye, como está este papel, como está elo, como está... A verdade é que non debería pasar destas semanas, senón estaríamos perdidos, por así decirlo. Non me extraña que estén preocupados os clubes cando levamos esperando por esta obra dende xullo. Nos preguntamos por este tema xa no pleno de xullo e daquela se nos dixo nunha semana, para o 20 de xullo vai estar empezando. Despois do 20 de xullo, eso fora en comisión, no pleno xa dixo a principios de agosto. E durante todo o mes de agosto seguiu prolongando o tema, pero é que agora xa estamos a mediados de setembro e seguimos en empezar as obras no Sangoñedo, causando trastornos aos clubes e, ademais, escudándose en que había celebracións deportivas que facían retrasar as obras. Bueno, se empezara cando había que empezar, agora mesmo estaría xa o campo listo, porque falaron duns 20-25 días de obras para poñer o campo ao día. Outra das preguntas que nos quixemos facer era que xestións fixera o equipo de goberno para garantir que os nosos clubes tiveran un sitio onde xogar. Bueno, se nos dixo que se fixeran unha serie de xestións, non sei se fructíferas ou non, agardo que sí, pero o certo é que ocasiona un gran trastorno que esta obra non empezara no seu momento e que agora que van empezar as choivas e as competicións pois están celebrando semanalmente, non teñamos o campo o día. O rexedor apuntou que concellos limítrofes como o Sabiñao están en boa disposición despois de negociar co concelleiro de Deportes Diego Otero para poñer a dispor os seus campos na medida do posible.